Pontevedra hoy por hoy. En Radio Pontevedra y Radio Pontevedra de Tabeiros. Iván Puentes, concelleiro de Desenvolvemento Sostible e Medio Natural no Concello de Pontevedra. Que tal? Moi bons días. Moi bo día. Hoxe está aquí no noso magazín para falar, entre outras cousas, do primeiro parque de desogos de auga, que é unha agardada actuación, non, señor Puentes? Sí, a verdade é que despois de varias fases de preparación e de conseguir o material, por fin temos as palas ali traballando xa na zona verde pegada ao río Lérez e por fin empezaron as obras e, por tanto, pois xa o tempo de desconto para que os nenos e nenas, seguro que os maiores tamén da cidade, podan disfrutar dese parque de auga en moi pouco período de tempo xa. Xa comenzaron entón as obras, señor Puentes, eh? Sí, comenzaron a semana pasada preparando o terreo, retirando a capa vegetal de terra que temos nunha zona na que se vai a instalar o parque infantil que vai acompañar a este parque de xogos de auga, un parque infantil que vai ter como elemento estrela un castelo de madeira de case 10 metros de altura, que será os xogos máis grandes que tenemos na cidade tamén, e unha zona de rede, de parkour para poder trepar e para poder xogar con ela. E inmediatamente continuaremos na zona anexa xa a facer a soleira do que será o parque de auga propiamente dito, coa instalación dos xogos que tamén xa temos adquiridos e temos xa copiados para poder instalar, co cal tampouco haberá ningún tipo de retraso por falta de suministros nin de ninguna outra cuestión. Como serán estos xogos de auga, señor Puentes? Pois, van a ser unhos xogos multi-idade. O parque vai ter algo máis de 200 metros cadrados e vai ter 3 zonas. Unha zona pensada para os máis nenos e nenas, para os bebés incluso, non, que podan gatear baixo eses xogos de auga que pulverizan auga dun xeito así moi suave, pero que lles vai permitir mollarse. Unha zona para idades intermedias formada fundamentalmente por chorros que se disparan uns a outros para mollarse xa e para facer un xogo máis activo, e finalmente unha zona xa máis propia para nenos maiores e tamén, como digo, para adultos, e seguro que para moitos pais e nais que coa excusa de mollar os nosos fillos estaremos ali mollándonos tamén, pois xa consistente en elementos de gran formato, caldeiros e demais que vacían xa auga directamente sobre a xente, non? É importante tamén sinalar que se trata dunha instalación sostible, non? Que moitas veces nos preguntan pola utilización da auga neste tipo de xogos, e trátase un circuito pechado que vamos a encher de auga unha única vez cando inauguremos, e que logo esa auga vai circular constantemente, depurase todo, a auga 100% da auga que ten o parque depurase cada poucos minutos, trátase, recóllese e volvese a utilizar, non? Por tanto, é tamén unha instalación sostible, que era algo que, que nos preocupaba e que lle preocupa a ciudadanía en xeral. Con productos químicos, me imagino, ¿no? Que nos garantizan esa limpeza. Efectivamente, sí, como podemos ter nas piscinas públicas ou como podemos ter en calquera outro espacio dedicado a auga e a uso público. As cores, me imagino que tamén serán importantes, algo a destacar neste proxecto, señor Puentes. Sí, tanto nos elementos, que serán desde logo elementos atractivos, como son habitualmente as instalacións infantís, pero tamén toda a instalación consta dun sistema de iluminación LED de baixo consumo, iluminación LED de diferentes cores, que vai permitir que polas noites, ese espacio que hoxe tamén está así un pouco apagado e un pouco gris, e que vemos desde outro lado da cidade, desde o centro da cidade, que ese espacio polas noites luza tamén con diferentes cores, e que tamén nas épocas do ano, que cada vez son menos, pero nas épocas do ano nas que as temperaturas ou a choiva non nos permitan utilizar con regularidade o parque infantil e teña que estar apagado, podamos convertilo aquelo nunha fonte ornamental con luz e con cor que mellore tamén estéticamente esta zona que con esta primeira actuación empezamos a recuperar, pero que recordo que o aperitivo dunha actuación moito máis ampla que está contemplada na Estrategia Pontevedra Flúe, que neste treito concreto do río, entre a Ponte dos Tirantes e a Ponte de Santiago, contempla romper ese muro de formigón no que actualmente está canalizado o río Lérez, facer unha ladeira suave, unha ribeira suave que permita achegarse a auga, con zonas de solarium, con zonas de tocar incluso a auga e de poder mollar os pés na auga do río quen quera facer
Concello e tamén de recuperación de toda esa zona verde que temos entre o recinto feiral e o río para gañala como un gran parque e unha gran zona de lecer pois ao pé da zona máis central da cidade. Os traballos deste primeiro parque de xogos en Pontevedra que xa comenzaron, cal é o prazo de execución? Cando poderemos disfrutar del? Bueno, se todo vai segundo previsto, insisto, salvo a climatoloxía non debería haber ningún outro tipo de incidente ou de circunstancia que implicase ningún tipo de demora, o plazo de execución está desde agora aproximadamente nos 2 meses e medio, non? Por tanto, a finais do mes de abril, aproximadamente primeiros de maio, debería estar esa obra rematada. Para que idade está recomendable este parque de xogos? Pois desde os 0 anos ata que aún lle apeteza mollarse. E despois está o castelo, ¿no? Que disporá tamén, señor Puentes, de distintas opcións de xogos. Sí, bueno, aí o que pretendemos facer é tamén, igual que o parque de xogos de auga é un parque singular que non temos noutra zona da cidade, bueno, pois a maiores dos parques infantís que temos nos diferentes barrios e en diferentes puntos do concello, poder tamén concentrar nesta zona un parque diferente, non? Un parque que destacase neste caso polo seu grande formato, que era algo tamén que os pais e nais nos reclamaban, e, bueno, por eso se incluiu ese castelo de madeira de case 10 metros de altura que vai ser espectacular. Parque de xogos que está precisamente onde se desenrola, se leva a cabo a Feira Ambulante de Pontevedra, que habrá que trasladar. A cando cambia de ubicación, señor Puentes? Bueno, iso teno que determinar a Concelleira de Promoción Económica, neste caso a miña compañeira Joia Blanco, pero, bueno, segundo o que nos ten trasladado a Desenvolvemento Sostible, porque estamos traballando xuntos no acondicionamento da Alameda, faríase xusto agora despois do Entroido, non? Pola miña parte, o que corresponde que é o decentamento do chan da Alameda, pois leva xa unha semana que se está, algo máis dunha semana que se está acometendo, trapamos todos os baches que nos deixou o inverno, repuxose zaorra naquelas zonas nas que había algo de lama, algo de fango que dificultaba a mobilidade, colocáronse os bancos de pedra que estaban, bueno, pois en algúns casos movidos e un tanto inestables, e nos días pasados tamén se retirou toda algunhas malas ervas que había sobre todo na zona máis perimetral. Por tanto, ese chan está prácticamente xa en perfectas condicións para poder acoller a feira cando se quera trasladar, e por tanto, bueno, terá que determinar a data definitiva a Concellería de Promoción Económica, como digo, que está cos últimos trámites administrativos, pero é unha cuestión de semanas ou días incluso, non? Moi ben, pois Iván Puentes, concelleiro de Desenvolvemento Sostible Medio Natural no Concello de Pontevedra. Grazas por estar connosco, señor Puentes. Bo día. Gracias a vos, moi bo día. Pues así, con Iván Puentes cerramos hoy el magazine Hoy por Hoy Pontevedra. Mañana, aunque sea festivo en la ciudad de Pontevedra, aquí estaremos a partir de las 12:25. Que tengan un buen martes de carnaval. Hasta mañana.